Na sesión plenaria de onte en Chantada deuse conta da renuncia de Ildefonso Piñeiro como representante do Concello de Chantada no Consorcio Turístico da Ribeira Sacra. Piñeiro alegou motivos de carácter persoal e profesional para deixar o cargo. Sí, cando se fixo no primeiro pleno desta legislatura, que era o reparto nos órganos colexiados, non? Como é o tema do consorcio, pois se votou, se chegou á conclusión de que eu seguira no posto que representei a Chantada durante 4 anos, e bueno, e así o fixen. Agora mesmo tengo unha situación un pouco máis complicada a nivel personal e a nivel profesional, me refiro. Estamos metidos nun proxecto moi bonito no Hospital de Monforte, me vai quitar bastante tempo, entonces é preferible que unha persona do goberno, neste caso, o responsable de turismo, ou quen decidan entre eles, pois que seña o representante neste consorcio. Engadía Piñeiro que a renuncia nada tiña que ver coa polémica creada no último pleno do consorcio, a partir do que se abriu un certo debate sobre a permanencia de Chantada dentro deste organismo. Nos non abrimos o debate para que se Chantada se iba ou Chantada se quedaba, non? Dimos unha serie de informacións, agora estamos a pagar máis, o Estado retirouse, bueno, de ver a posibilidade. Nos creemos que se debe de seguir dentro, pero bueno, que se abra polo menos esa posibilidade de falalo, de discutilo, non? Falámoslo naquel pleno e uns días máis tarde pois eu presentei esa renuncia polos motivos que acabo de dicir, non? Pois son motivos a nivel profesional que me van a quitar bastante tempo e entón neste momento, xa digo, é un proxecto no hospital ambicioso e bonito e entón, bueno, me vai levar tempo e por eso decido que o leven outras persoas, non?